Hoy seguimos no Quen anda aí con Cristina Rey, dona da tenda de lencería Sensual Tissé, M-Año, que nos vai mostrar as últimas tendencias en roupa interior e ademais nos vai aclarar porque moitas mulleres liámonos con isto das copas, verdade? Temos máis ou menos claro o contorno, pero nas copas fallamos. Sí, é verdade. A xente pensa que canto máis peito, máis talla, e non é así. A talla de sujetador normalmente mídese por contorno e despois o tamaño de peito suele ser a copa. A máis pequeniña o A, e logo a máis grande que sería... Depende do fabricante. Hai fabricantes que chegan hasta a copa D e hai fabricantes que chegan hasta a copa H, hasta a copa J, hasta a copa K, depende do fabricante. Pero aí ven algo, Alea, porque eu entendo que o tema das tallas, agora xa non só falo dos suxeitadores, hai diferentes marcas que podes levar unha M, podes levar un L e hai diferencias. Sí. Os suxeitadores está de algún xeito estandarizado, iso? Non exactamente. No. Depende do fabricante, talla máis grande ou talla máis pequeno. Eso é labor da tallista, do vendedor, que ten que saber exactamente como talla cada marca. Que te parece, María, se vemos exemplos de mesmo contorno, distinta copa? Venga, teños aquí preparados. E hai diferencia, eh? Hai moita diferencia, sí. Por exemplo, eu escollín o tamaño 105. 105 xa é para Samantha Fox. Bueno, máis ben é para unha persona moi ancha de contorno. Moi ancha de contorno? Claro, non moi teu peito, sino claro que decías, non? Un contorno moi grande, para unha persona bastante gordiña. Por exemplo, eu aquí teño unha 105 copa E. Este é unha persona gordiña de contorno e cun peito, bueno, relativamente pequeno. Non é nin moi pequeno nin moi grande. Pero, por exemplo, truxen tamén unha 105 copa G, que é o mismo contorno, a mesma persona ancha de contorno. Hai diferencia, eh? Un peito grandísimo. Pero xa moito máis peito. E despois teño unha 105 copa I, o mismo tamaño de contorno, que despois, se queremos, podémoslos poñer xuntos, o mismo tamaño de contorno, pero con moitísima máis copa. Se o comparamos coa copa E, que é a máis pequena, vemos que de contorno son exactamente iguais. Claro. De todos os xeitos, isto, Cristina, vese perfectamente o probalo. Temos aí un maniquí. Sí. A mí gustaríame saber, explicar pois como se debe probar e como se debe escoller correctamente o suxeitador. E que debe cubrir a copa? Claro. Eu sempre digo, sempre explico o mesmo nas sesións de tallaje, onde hai que fijarse a hora de comprar un suxeitador. O entrepeito sempre ten que quedar ben pegado ao corpo da muller, sempre ben pegadiño. Hai xente que trae o entrepeito moi separado do corpo, onde caben 2 dedos, 3 dedos, eso non pode ser así. Depois o suxeitador, o aro, sempre ten que quedar debaixo da axila, non pode quedar na parte invadindo o peito. Cubrir completamente o peito. Ten que quedar ben debaixo da axila, fora do peito, porque isto, se queda invadindo o peito, pode facer daño, pode provocar un hematoma, unha durez, un pequeno quiste, e iso a larga pode traer moitos problemas. Aparte de que se o aro invade o peito, non vai a cubrir toda esta zona de aquí que parece chicha, grasa, chamallo que queiras, pero non vai a recoller toda esta parte lateral. E despois a parte máis importante do suxeitador é o contorno. Isto ten que ir xustiño, non pode ir floxo. Aquí teño dúbida. Cando mercamos un suxeitador, temos que abrochalo no primeiro ou no último? Hai para todas as opinións, pero a miña opinión é que sempre ten que ir no máis floxiño, porque se o apretamos no máis apretado, no cerrado de todo, e o suxeitador vai dando de seu. Vai dando de sí, xa non ter máis opcións para apretar. Entonces, a vida do suxeitador é máis corta. Entonces, nós sempre o vendemos no máis floxo. Así, según vai cedendo, ti podes ir apretando posicións. A vida do sujetador é máis larga. Durará moitísimo máis. Falando da vida do suxeitador e por evitar tamén certos conflitos na casa, como debemos de lavalos? Pois o ideal sempre é lavalo a man. Eso é o ideal, pero como nadie o lava a man e vivimos nunha sociedade tan apurada,
Pois podese meter nunha bolsiña de rede con cremallera e metelo nun programa de delicado. Por supuesto, nunca cos pantalóns vaqueros, nunca con roupa de traballo, nunca con roupa de diario, como digo eu, e nun programa delicado. E sempre sin suavizante. Sen suavizante? O suavizante se come a licra. Anda! Se estropean moi rápido, se estiran moi rápido. Entonces, non quere dicir que se vayan a estropear en 3 lavados, pero a vida do sujetador será moito máis corta. Xa da secadora nin falamos. Nada, secadora, por supuesto que non. Eu teño conflito con tirante. Como ten que quedar o tirante? Canto ten que sobrar aquí? O tirante, o ideal é que sobre como 2 dedos. Eso é o ideal, porque o tirante non carga peso, o tirante simplemente axuda a dar forma ao peito. O peso do peito ten que ir cargado no contorno, por eso eu iba a explicar que o suxeitador sempre ten que vir en línea recta co peito, nunca ten que vir aquí arriba. Se o suxeitador tira para arriba é porque o contorno está moi frouxo. E cando nos temos que dar de conta de que hai que renovar o suxeitador? Pois cando xa o suxeitador está apretado ao máximo e ainda así notamos que está floxo, que tira para arriba. Si apretamos demasiado o tirante e notamos que o suxeitador tira para arriba, si notamos que Vamos aí cun son que é familiar, pero podes seguir, María. Si notamos que o contorno tira para arriba e que o suxeitador que os tirantes van moi apretados, o que estamos facendo é cargando demasiado os ombros e eso deriva en que as cervicales sufren moitísimo. Contracturas, dolor de cervicales e dolor de espalda en xeral. Pois creo que quedou perfectamente explicado. Moitísimas grazas, Cristina, por explicar que hai moita xente que ten problemas a hora de atopar a súa talla e, sobre todo, por demostrar que todas as tallas poden estar en tendencia e poden ter roupa interior ben fermosa. Grazas, Cristina Rey.